do Ron, é unha parroquia de Sanxenxo. A miña nai foi ama de casa, despois empezou a traballar, pero xa era maior, empezou a traballar de peixeira, e o meu pai, pois, estivo embarcado sempre. Nos criámonos tamén coa miña avoa na casa. A única actividade extraescolar que se ofrecía co Lede do Ron era baile tradicional galego. Entonces eu e miña irmán, pois, apuntámonos a baile tradicional galego, e meu irmán iba a meaño a banda de música. Eu medrei con esa afición, empecé a estudiar Maxisterio en Pontevedra, teño unha prima con síndrome de Down e outra prima sordomuda, e entonces tiña así como especial interese nese mundillo de axudar a xente con dificultades, e entonces cambiei-me a especialidade de pedagogía terapéutica. Entonces son mestra de primaria, traballo no Colexio Florida de Sanxenxo, é a miña vocación e acertei 100% porque me encanta e disfruto moitísimo do meu traballo. E logo, dentro da tradición cultural, empecé en Soalleira, nun grupo de nais que organizaban un pouco estas actividades de baile galego no Colexio de Magaláns. Aprendín que a cultura tradicional galega é super rica e o noso patrimonio é inmenso. Non é incompatible coas novas tecnoloxías nin coa nova música. Se che gusta a tradición, conectas. Nos temos na asociación adolescentes, levan desde os 3 e siguen aí. Está nas nosas mans que non morra. No, está máis vivo que nunca, creo. As redes sociais e os ordenadores, o acceso rápido á información, é moi difícil motivar a lectura, que necesita máis pausa. Non, penso que os mestres temos ferramentas dabondo. O que pasa que hai que traballar en equipo. Non somos capaces se non vamos acompañados dun traballo dentro da familia. Quero poñer en valor o noso e darlle o sitio que se merece. Realmente amas o que coñeces. Se me teño que definir, defínome como unha persoa empática, que son capaz de poñerme sempre na pel do outro. Empatía. Do Ron. A miña nai chamase Encarna. Calquera personaxe que loite por cambiar o mundo. A miña familia, que son José, o meu marido, e Lidia e Óscar, os meus fillos. Un lápiz, un fouciño. Volvo a repetirme, a familia. É unha viaxe que hai que disfrutar a tope e vivila sendo o máis feliz que poidas, acompañado da xente que te rodea e que te quere e que ti queres.